Estamos aquí en Barxa, aquí onde a ponte que leva xa casi, vai facer ahora en decembro, vai facer 5 anos que está rota. E bueno, eu desde que entrei de alcalde, alá no 2023, desde o primeiro momento, aparte de buscar solucionarlle problemas aos veciños do Bolo de varias cousas, unha foi esta, que era a ponte estaba, o proxecto estaba aí paralizado, estaba parado porque o proxecto había que modificalo, tiña que se actualizar cos precios, adaptarse á normativa medioambiental que pedían. E bueno, eu dirixinme ás administracións, como foi a Diputación, como foi a Confederación, para buscar financiamento. Metemos unha partida do plan de Cooperou de Ourense para financiar xa a primeira anualidade da obra. E que pasou? Que chegou a intervención da Diputación, e nos dixeron que ao non ser unha obra do Concello non se podía meter por ese plan. Entón tuvemos que xa agilizarnos, facer o convenio ca Confederación, porque xa, como digo, xa vai facer 5 anos, xa os veciños queren esta obra que empece xa, porque hai un pobo que é o Seixo, que está incomunicado co resto dos povos do Concello. Entonces a decisión foi que o 80% financia a Confederación e o 20% o pon ahora o Concello, que o Concello pediremos un préstamo para poder pagar esa aportación. E o que lle digo, pois, se a Diputación está disposta a financiar eses 132.000 ou parte deses 132.000 euros, e que estamos, o Concello está cas mans abertas a recibir esa financiación.